E a sensación esta temporada do Obradoiro e tamén da Liga CB. O polaco colleu a remuda de Alberto Corbacho como ídolo da afección local e máximo triplista da competición. Da man de Manel Sánchez, o tirador español con maior media de anotación na historia da CB, comparamos os dous xogadores. Adam Baczynski confirmou con esta xogada ante Andorra que o home clave do novo Río Natura Mombús. O polaco reina agora onde antes dominaba Alberto Corbacho, un referente nas pistas no corazón do Sar. Para falar deles, contactamos con todo un experto nesa posición, Manuel Sánchez. Para min, Alberto Corbacho é un xogador especial. E a verdade é que para min, sempre o dicen, era un xogador de selección, un xogador tremendamente ofensivo, con unha mecánica de tiro, un tiro bom, sorprendente, non vin nadie igual. Físicamente, Baczynski sea máis físico que Alberto, posiblemente que defenda un poquinho mellor. É un xogador que pode tirar o balón ao chan, xoga ben, finaliza moi ben, un finalizador, de penetra moi ben e tamén un gran tirador. O que ten claro Manel é que o futuro do polaco apunta lonxe de Santiago. É un xogador pois tan completo ofensivamente que pode defender e tan físicamente tan forte que calqueira equipo, digo calqueira, non moito, senón calqueira equipo desta liga seguramente xa está a preguntar por el. Juanjo Triguero mellora co paso dos días, pero agora Moncho ten este novo contratempo. Hawks, con problemas estomacais, non adestrouse. No Martín Carpena agarda Unicaja, un equipo de Euroliga falto de triunfos na ACB. Unicaja precisa gañar para poder xogar a Copa. Vamos a jugar contra un equipo necesitado, un equipo grande necesitado, ¿no? Que para ellos nuestro partido en Málaga es muy importante de cara a intentar clasificarse para la fase final de la Copa del Rey, ¿no? Entonces, si ya de por sí jugar en Málaga es complicado, pues cuando juegas con un equipo necesitado, más todavía, yo creo.